Bo día, están a escoitar Rufosollos, a radio da Biblioteca do Cid de Celeiro, onde imos levar a cabo un novo programa de Radio na Biblio, realizado por Nicolás, Bruno, Lía, Alison e Elena. No programa de hoxe trataremos de dar resposta ás seguintes preguntas. Por que abril é o mes dos libros? Por que a data do 23 de abril? Tamén falaremos das diferentes actividades que levamos a cabo no noso colexio durante este mes de abril. Comezamos! Abril é o mes no que os libros e a lectura están máis presentes, como a chamada de atención sobre a importancia dunha actividade que é esencial na formación do alumnado como cidadáns activos e críticos, como estudantes eficaces ou como persoas felices. Se durante todo o curso os libros son importantes, neste mes o son máis. Por iso abril é o mes dos libros. O 23 de abril é unha data simbólica para o mundo da literatura. Nese día, en 1616, morreu Miguel de Cervantes e William Shakespeare. É por este motivo polo que a UNESCO elixiu esta data durante a súa conferencia xeral para render homenaxe ao libro e aos autores, animando a todo o mundo a descubrir o prazer da lectura, promover a industria editorial e a protección da propiedade intelectual a través do dereito do autor. Nesta data tamén se foi entregado o Premio de Literatura en Lingua Castelá, Miguel de Cervantes. É un premio de literatura en lingua española concedido anualmente polo Ministerio de Cultura e Deporte a proposta da Asociación de Academias da Lingua Española. Este ano foille concedido este premio ao poeta Francisco Brines. Outra actividade que se adoita realizar neste día é a lectura da obra de Miguel Cervantes, o enxeñoso fidalgo Don Quixote da Mancha. No noso colexio temos varias adaptacións para nenos e nenas desta obra tan importante. Durante o mes de abril foron moitas as actividades complementarias que realizamos en torno a esta celebración. O alumnado de cuarto e quinto de infantil realizaron murais representando a personaxes dos contos e os seus libros favoritos. O alumnado de sexto de infantil inventou un conto A semente máxica. Todo o alumnado de primaria presentaron varios vídeos onde nos falan dos seus libros preferidos. Tamén aprendemos unha canción baseada na obra de Queen, We Will Rock You. E tampouco faltaron as exposicións de libros no Recuncho Expositor. Rematamos o programa de hoxe, escoitando a canción Libros, libros, libros. Deito a próxima!